Odiado e querido, levantar, desvarar, buscarte e non estar nestas rúas xeadas. A cordura non vale de nada, só a necesidade de verte, tocarte sen medo a que te vayas confundida e perdida co fume dun barco bello. Que non voltar outra vez, non abonda só con querer. Vexo as diapositivas das noites quentes e frías, nesa cidade imposible, do teu retorno imposible, do noso amor invisible. Rimo das ondas na praia, velo de prata no mar. Esa queixa de cristal nunca xa máis abrirá, neses pozos do café que son xuíces a vez, daquel escura mencer, daquel ser a non ser, daquela area que garda ben dentro con chave e non abre as portas da tua alma. Saudade de ti. Tenho saudade de ti. Tenho saudade de ti. Tenho saudade de ti. Aquí están os mozos do século XXI galego revisando os temas do gran mestre Andrés do Barro. Acaban de escoitar ustedes a Safari Orquestra nese Teño Saudade tan peculiar. Bueno, é distinto, pero non perde a esencia, que iso é importante, non? Vamos a ver, estamos acompañados, para entendernos, eu sei que a eles non lles gusta decir non somos un club de fans de Andrés do Barro, e non o son, evidentemente non o son, pero en calquera caso son seguidores da súa música. E moitos poderíamos pensar, homos, que xa pasamos, ou empezamos a pasar dos 50, empezaremos, é o normal. Non, pois aí teñen a xente máis nova e os membros de Safari Orquestra reivindicando a figura. Por que, cal é o objetivo que perseguides? Vos que sodes Comisión Saudade de Ti. Somos unha pequena representación da Comisión Saudade de Ti. Hai máis xente...